Ola, que tal? Como están? Grazas por acompañarnos unha semana máis no Estelae. Iniciamos hai sete días unha rolda de contactos, de conversas cos voceiros dos grupos parlamentarios na Cámara Galega. Hoxe recibimos a Francisco Jorquera, o portavoz do bloque nacionalista galego. Señor Jorquera, moitas grazas por aceptar, como sempre, o fai eh, o convite que lle facemos. Benvido. Moitas grazas, para mi é un placer sempre vir aquí. Bueno, sabemos que ten unha semana, eh, despois de que hai pleno, sempre unha semana intensa para vostede, e eh, malea eh, que o pleno no Parlamento de Galicia, logo falaremos tamén da da nosa Cámara, eu quixera empezar falando do debate sobre o Estado da Nación que se celebrou no Congreso dos Deputados e que eclipsou en certo modo a sesión parlamentaria eh, aquí en Galicia. En poucas palabras, como definiría vostede o Estado da Nación neste momento? Pois creo que o, est o, o Estado se me permite a redundancia o estado... estado español non ten nada a ver que máis que intentou proxectar o señor Rajoy. Creo que eh, proxectou un mundo que só existe na súa imaginación e que revela que está total e absolutamente enclaustrado nunha cúpula de cristal que lle fai non coñecer a realidade. Creo que, por desgraza, esta legislatura foi devastadora para os dereitos sociais, para as condicións de vida de todos os cidadáns, foi particularmente prejudicial para Galiza. Nada deso se corresponde co relato do señor Rajoy no debate de política xeral e creo que no debate ademais se constatou algo que que forma par, parte do que a política estatal todos os días. Os problemas de Galiza, os problemas da sociedade galega só estiveron presentes no debate por boca da portavoz do Venegano Congreso, do Laya Fernández Davila, que ademais fixo un discurso moi crítico sobre o contido profundamente antisocial das políticas do señor Rajoy e puxo alternativas sobre a mesa. Bueno, efectivamente, falouse de Galicia, de cousas concretas de Galicia, infraestructuras, sectores productivos, o naval, o sector lácteo, cando interveu efectivamente a deputada do Venegado Laya Fernández Davila, como vostede dicía, eh, dixo Rajoy que eh, o Venegado ten que recoñecer que se fixo un esforzo investidor, por exemplo, aquí en Galicia, en materia de infra infraestructuras mal e ao difícil momento económico que estábamos a vivir. E, e di el que se o Benega non recoñece iso, pois perde credibilidade. Pero vamos a ver, o... se si medimos ese esforzo en consignación orzamentaria, é certo que en términos porcentuais, en comparación con outras comunidades autónomas, eh, o esforzo inversor en Galicia foi maior, pero en primeiro lugar, boa parte desa consignación orzamentaria non se executou, de nada vale eh orzamentar se logo non se executa e ademais esa consignación orzamentaria en boa medida é froito da necesidade de seguir desenvolvendo actuacións herdadas do período anterior en o que o Venega exerceu un poder decisivo para que Galiza non fose ignorada nos investimentos estatais. Pero, ademais, Galiza non só vive de infraestructuras e as políticas do Estado e as políticas deste goberno central, se pensamos en sectores económicos básicos para o noso país, se pensamos no sector gandeiro, se pense, pensamos no sector naval, foron enormemente lesivas para o noso país, como foi enormemente lesivo o proceso de reestructuración do sector financiero que se cometeu a nivel de Estado, onde se ignoraron propostas que puxo sobre a mesa o Bloque Nacionalista Galego, transformar a antiga Nova Galicia Banco nun banco público galego, para evitar que a forro dos galegos non se expatríe para que se invista en Galiza, ese xa eh, un factor de crecemento en Galiza, e agora estamos vendo os resultados. Investironse 9.000 mil millóns de euros en sanear ese banco, malvendeuse vendeuse eh, por menos, de mil millóns de euros, se si temos en conta que na cantidade formal de venta, mil tres millóns de euros, hai que descontar partidas que va, se van a sufragar con recursos públicos, e os propios datos do Banco de España demostran que Galiza un dos, eh, está a cola no Estado español en canto a concesión de crédito, é unha das comunidades autónomas do Estado español donde o crédito que se concede en relación cos aforros que xera esa comunidade é menor. Bueno, eso quere decir que para Galicia esa operación foi total e absolutamente ruinosa. As políticas económicas do goberno Rajoy, aparte de ser contraindicadas para sair da crise económica, aparte de ser enormemente injustas desde o punto de vista social, porque distribuiu os custes desa de crise entre a sociedade en términos carentes da máis mínima equidade. E a consecuencia é que cada vez as desigualdades son maiores, cada vez hai unha minoría máis enriquecida e unha maioría en proceso de empobrecemento. A parte de eso, esas políticas económicas foron particularmente, perdón, particularmente nefastas para Galicia. Uh -huh. Sorprendeu a vostede o ton de Rajoy? Moitos deputados eh, dicían que o encontraron demasiado agresivo, non? mesmo algún insulto a Pedro Sánchez, patético chamolle Creo que foi un tono total e absolutamente arrogante un presidente do goberno que ten claros tics autoritarios e que non vive cal é a realidade social eh, eh, real valga a redundancia. que vive, como decía antes, total e absolutamente eh, no seu mundo virtual protegido polas súas pantallas de, de plasma, pero que realmente non palpa cal é a realidade que se vive na sociedade supoño que esas críticas que lle fai a Rajoy podería facerlas tamén a Feijó. De feito, algunha tenlle feito xa, non, neste tempo. Total e absolutamente, porque ademais o señor Feijó, se si por algo se caracteriza, é por dimitir da súa responsabilidade como presidente do goberno galego, de xercer como presidente do goberno galego, por tanto, de xercer as competencias que ten Galiza e defender as competencias que ten Galiza para facer políticas que realmente atendan as necesidades do noso país para convertir a xunta de Galiza nunha mera delegación do goberno central para actuar en definitiva como un aluno aplicado das consignas de Génova e para eso é precisamente para o que non necesitamos autogoverno en Galiza se necesitamos autogoverno é para que as nosas competencias sexan exercidas para atender as necesidades dos galegos e das galegas Pois te pinto un panorama moi negativo, eh, como facía tamén no Congreso Laia Fernández da Vila, eh, dignos rajo e que o pesadelo rematou e que estamos xa nunha fase de recuperación eh, que a cousa eh, vai, ir, vai ir arriba, eh, o mellor é que nin tanto nin tampouco. Pero vamos a ver, unha cousa é que técnicamente se saíse da recesión e outra cousa é que se saíse da crise con índices de pobreza relativa, de exclusión social, que están na cabeza de Europa, que son total e absolutamente sangrantes, con máis dun 20% de persoas que non teñen emprego, con un índice de desigualdad total e absolutamente brutal, decir que se saiu a crise é un insulto para a imensa maioría da sociedade que sigue sufrindo, que ten serias dificultades para chegar a fin de mes e moitas veces para poder desenvolver unha vida digna. Creo que Afirmar isto non é facer catastrofismo, é simplemente asumir que é a realidade, porque se non se asume que é a realidade, dificilmente se pode actuar para transformala e resolver estes problemas. Xa que estamos falando da situación económica, falaba vostede antes da banca e dous datos eh, de onte económicos polo que Por os que me gustaría preguntarlle, un en relación á banca, eh gañou máis de 1.100 100 millóns de euros no seu primeiro no seu primeiro ano, así que o para os seus propietarios a cousa non saiu nada mal. E que esa é unha moi boa pregunta, porque no estado español a banca foi saneada con recursos públicos, se mobilizou unha cantidade inxente de recursos públicos, se as axudas directas concedidas á banca para proceder ao seu saneamento, sumamos outro tipo de axudas indirectas, estamos falando de máis de 100.000 millóns de euros que se di pronto, todas estas axudas que en as tivo que asumir foi a sociedade en forma de brutais recortes, a sociedade tivo que asumir brutais recortes para que se mobilizasen estes recursos públicos para sanear a banca, e cale o retorno á sociedade pois o retorno á sociedade é prácticamente nulo. A banca segue pechando cada exercicio con uns beneficios total e absolutamente escandalosos, mentre uns dos problemas que está eh, provocando que se sea moi difícil sair da crise e a dificultade, por exemplo, das familias, dos pequenos e medianos empresarios de acceder a crédito, algo fundamental para financiar a economía productiva. E en relación a outro dato económico que coñecíamos, eh datos do PIB, en Galicia medrou a economía 4 décimas o ano pasado fronte ao 1,4 que medrou a economía española, e no último trimestre, unha décima medrou a economía galega fronte a 7 décimas que medrou a economía española. Supoño que iso lle preocupa, non tamén? Si, sí, e de feito estes datos temolo posto sobre a mesa moitas veces en debates no Parlamento de Galiza, precisamente para contrastar o discurso do señor Fijó, que non sigue vendendo o seu mundo virtual, que, por desgracia, nada máis que existe no seu imaginario e que é reproducido polo seu imenso aparato de propaganda. Frente ao discurso do goberno Fijó, de que Galiza vai ben, de que Galiza capeou mellor a crise que o resto do Estado, e que estamos saindo con máis forza, con máis vigor da crise, por desgracia, os datos apuntan o contrario, desminten rotundamente esa situación. Ano 2014, o comportamento do emprego foi moito peor en Galicia que na media do Estado. O índice de produción industrial en Galicia caiu mentre no Estado empezou a recuperarse. Entramos 2015, sendo Galiza a comunidade onde máis se destrue emprego. E iso nun país que ten unhas das taxas de ocupación máis baixas non só do Estado, sino de, de, de Europa. E iso nun país que vive o drama de emigración, e quero lembrar que a xente que opta por emigrar porque non ve expectativas de emprego no seu país, non computan os índices de, de paro. En Galiza nos últimos anos vivimos un proceso de destrucción de sectores básicos da nosa economía, e un país que, se non produce, non ten sinceramente futuro. E cal é o problema? Que frente a esta realidade, o goberno fijo non actuou, non aplicou medidas que realmente Eh, apostasen por un desenvolvemento de sectores estratégicos eh, para Galiza, actuou única e exclusivamente como alumno aplicado, como alumno obediente dos recortes que editaba o goberno central e que editaba a cúpula do Partido Popular na Rua Gaxénova de Madrid. E fronte a ese diagnóstico, dígame alguna medida concreta que propoño nun minuto, eh, que tampouco temos, temos que falar de moitas cousas, pero medidas concretas que propoño o bueno, BNK fronte a esta situación. Medidas concretas, se si pensamos no corto plazo, por por un exemplo, Venega apostou no seu momento por convertir Nova Galicia Banco, e, cita, e antes, nun banco público galego. Se si perdimos 8.000 millóns de euros de recursos públicos con esa operación para entregarlla a un banco venezolano, que foi o que se fixo, para Galicia teria sido moito máis productivo que ese banco se convertise nun banco público galego con vocación de permanencia que axudase a financiar a nosa economía productiva. En segundo lugar, hai que cambiar total e absolutamente as prioridades na distribución do gasto na captación de ingresos eh, que, que establece o goberno fijo, hai que apostar polo impulso real á economía productiva que realmente eh, crea emprego hai que po apostar por protexer fortalecer, desenvolver os servizos públicos e as, e as políticas sociais, os servizos públicos aparte de ser básicos para asegurar o dereito ensino, o dereito á saúde á eh, poboación se se aposta nun contexto de crise polo desenvolvemento dos servizos públicos, é un xeito tamén de facilitar a, reti a reactivación económica, de xerar de xerar emprego, as políticas sociais son básicas para asegurar a cohesión social, se non hai cohesión social, se moita xente está en situación de pobreza ou ao borde da pobreza, non hai recuperación sostível. e para iso tamén hai que modificar radicalmente as políticas de ingresos en vez de a, seguir eh presionando fiscalmente a inmensa maioría das sociedades subindo os impostos indirectos, por poner un exemplo, hai que operar sobre as grandes fortunas, sobre as grandes rendas, hai que perseguir o volumen de, do fraude fiscal que é total e absolutamente escandaloso. Estas son algunhas das medidas que o BNG en multitud de ocasións puxo sobre a mesa, pero ademais en forma de propostas concretas e desenvolvidas. Bueno, estamos falando de cuestións de, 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 fondo. Volvendo ao tema das formas e volvendo ao debate sobre o Estado da Nación, podemos ver estes días em, pues pois ese, ese etimais non? que é tan habitual ás veces neste tipo de sesións, a, algún intercambio de insultos, non? como comentaba eu, em, o hemiciclo case valeiro, mentre se interviñan os voceiros dos grupos parlamentarios, a vostede supoño que lle terá pasado iso, non? cando foi voceiro no Congreso, eh, iso traslada lle a cidadanía unha imaxe moi mala dos nosos representantes políticos. Non? Concordo total e absolutamente, o que pasa é que con toda a humildade, con toda modestia, creo que representa unha forza política que non se caracteriza precisamente polo seu asentismo a hora de xercer os seus deberes, a hora de xercer as súas responsabilidades como representantes dos cidadáns, porque os deputados somos representantes dos cidadáns. E poño un exemplo. No Parlamento de Galiza hai 75 diputados e o Grupo Parlamentar do BNG ten 7 diputados. Todos os datos, isto pode corroborar calquer cidadán accedendo á página do Parlamento e vendo as iniciativas que están registradas e que se le van debatido, debatindo, todos os datos indican que somos o Grupo Parlamentar máis activo, que presenta máis iniciativas. Por poñar un exemplo, no período de sesións que concluiu no mes de decembro se debatiron no Parlamento Galego máis iniciativas legislativas impulsadas polo Bloque Nacionalista Galego que polo propio Goberno da Xunta. No pleno que celebramos esta mesma semana, as dúas iniciativas legislativas que se debatiron no pleno foron a iniciativa do Grupo Parlamentar do Venegar. Polo tanto, comprendo a indignación de moitos cidadáns ou ver esas escenas que vostede acaba de describir, porque é un diputado que hai que exixirlle e que cumpla que as súas obrigas e que ademais combine o seu traballo dentro do Parlamento con pisar a rúa, estar en permanente contacto que a sociedade para coñecer de primeira man os seus problemas e poder, polo tanto, representar dignamente os seus intereses nunha cámara pero creo que o grupo parlamentar do Menegano se caracteriza precisamente pola falta de asunción das súas obrigas como representantes dos cidadanes. Así que a vostedes non o van pillar xogando o Candy Crush ca co iPad, por exemplo, como lle pasou a Celia Villalobos, presuntamente que... xogando, vou decir así porque Pero eh, que ademais nunca xoguei o Candy Crush, Eu teño <laughs> teño <os> Facebook, <veis> moitas, <laughs> bueno, moitas veces, cosa. moitas veces eh recibo mensaxes invitándome a xogar o Candy Crush e outros xogos, non teño tempo e nin sei como se xoga. Eh os que eh, os telespectadores poden creerme ou ou pode non creerme, pero sei que o que estou dicindo é certo, ni sei como se xoga o Candy Crush. Bueno, ese tipo de cousas que parecen anecdóticas, pero non o son, eh, benefician eh, a formacións como Podemos, non? unha formación que, que irrumpiu rompiu con moitísima forza e a que as enquisas lle auguran un gran futuro. Eu non sei se vostede cree que se está desinflando o efecto Podemos, como pensan algúns. Vamos a ver, eh, os empresos moi cautos cos inquéritos, porque os inquéritos non dicen de ser unha fotofixia dun momento determinado e estamos vivindo un momento tan convulso onde creo que que facer pronósticos é moi difícil porque as cousas cambian prácticamente dunha semana para para outra. O fenómeno podemos, creo que revela por unha banda a crise do sistema de partidos herdado da transición, a indignación de moitos eh, cidadanos cunhas políticas imperantes que perciben que, que non teñen en conta os seus intereses, pero na miña opinión, sendo moi respeituoso con respeito a ese movimento, Galiza non gana nada si para resenerar a situación, para abrir unha nova etapa no Estado e no noso país, apostamos por algo que fixeron sempre a maioría dos galegos e das galegas. Encher as urnas de papeletas os partidos españoles que logo chegan a Madrid e se esquecen total absolutamente os, eh, dos problemas de Galiza. Creo que Galiza necesita expresarse políticamente en clave propia para que os intereses, as necesidades da nosa sociedade se sean atendidos. Ademais, estou totali absolutamente convencido de que no Estado español estamos entrando nunha segunda transición Non sei o que vai dar de si esa segunda transición, pero sobre a mesa vai estar a revisión do, momento, do modelo do Estado, o papel que ocupan os distintos povos que conforman o Estado español. e para Galiza sería terrible que nun, nun momento de revisión dese modelo de estado. Galiza non tivese forza suficiente para nese proceso e que os galegos e as galegas ampliemos claramente os nosos espacios de libre decisión. e ademais creo que asociado o que necesita son forzas políticas, eh, abertas, transparentes, implicadas eh, coa sociedade, pero ao mesmo tempo con proxectos claros, con ideas eh, sólidas, forzas políticas que non sexan simplemente a expresión dun cabero social nun momento, sino que teñan perfectamente claro o horizonte o que queren ir. E de, con todos os respetos, creo que Podemos non reúne eses ingredientes. Creenton Tom, por isto que di que o Benegar resistirá ben nas urnas eh, o tsunami Podemos? Bueno, estamos traballando non para resistir ningún tsunami, sino para representar dignamente eh, os intereses dos galegos e das galegas, ofrecerlle a sociedade galega un horizonte de cambio, eh con propostas claras e temos a aspiración legítima a que isso se, se refrendado en forma de apoio electoral. A sociedade sabe que o Bloque Nacionalista Galego atravesou un proceso crítico, conflictivo, a raíz das excisións que se produciron na nosa organización e que nos provocou un custe. Pero creo que tamén hai moitos datos que revelan que o BNG está en clara recuperación, cada vez ten máis vitalidade organizativa, está ampliando a súa base organizativa. Por poñar un exemplo, as eleccións municipais imos concurrir como o BNG a asambleas abertas, despois de impulsar un proceso participativo de asambleas e multitude de concellos do noso país o que se incorporaron as que participaron activamente miles de persoas que non teñan o carné do BNG que moitas delas de teñan unha participación moi activa en organizacións, en movimentos sociais e que decidiron acompañarnos neste proceso porque acreditan a importancia de reforzar un proxecto político propio por tanto, eh, creo que o BNG está na boa línea, que se iniciou un proceso de recuperación e vamos a traballar para confirmar esa recuperación e para procurar eh, porque pensamos que somos que, que Galiza necesita ferramentas políticas propias que sirvan realmente aos seus intereses. Pero quizáis a eh, erupción de Podemos sí si que deixa eh, algo de positivo ¿no? no escenario político, precisamente un pouco esa... Eh, eses cambios que se están a producir non? vostede fará podo penegar eh, esa apertura á sociedade que, que me dirá que xa facían pero agora máis notablemente non? si, sí, non e eh, eh y es, y non pretendo xogar a marear con esta, eh, con esta resposta, senón que vou explicar por que digo si sí e non é certo que a erupción de Podemos obligou a outras forzas políticas a ter máis preocupación hacia determinadas formas de facer política e eh, preocupación das que antes carecían. E non vou a ser tan pouco modesto como para decir que, que, que o BNG se xa lleo ese proceso. Pero me lito nunha organización política donde as decisións sempre se tomaron en asamblea. En asambleas eh, as que podían asistir absolutamente eh, todos os... Oh, O, os militantes e en asambleas que moitas veces eran abertas tamén a, a, para escoitar a voz e as opinións de persoas que non eran afiliadas pero querían eh, colaborar con nos e en Podemos, en cambio, o que observo pese a que se foi o discurso co que naceu esa formación e que os pasos que están dando os levan a aproximarse o peor dos partidos convencionais, a ser un partido enormemente vertical, enormemente xerárquico, eu, por exemplo, aquí en Galiza, a que máis escoito decir que sobre isto ainda non temos unha decisión, porque ainda non se falou en Madrid, son a militantes de Podemos, esperar o que se diga en Madrid para ver que posición se fixa ante calquer cuestión. E ilustro isto con un exemplo, por poner un exemplo, na na chamada Asamblea Cidadán de Fundacional de Podemos. Escolleron os órganos directivos donde se presentaron dúas propostas e a proposta que gañou e eh, conseguiu todos os postos nos órganos de dirección de Podemos. Eso no venega non pasa, porque eso significa excluir total e absolutamente as minorías da toma de decisións, no bloque nacionalista galego, non unha Asamblea Nacional, para escoller os órganos de dirección, non Asamblea Nacional, a que teñen dereito a participar directamente todos os militantes do venega, pois eh, nos órganos de dirección teñen representación as distintas listas que se presentan en proporción aos votos que acaden. Por Parece tanto, lógico, non? Claro, polo tanto, observo en Podemos unha evolución a, re, a reproducir o peor do que eles mesmos critican, polo tanto, creo que aí ten ese movimento, ten ese partido, porque se configurou claramente ¿Un como un partido convencional e imitando de certas formas dos partidos tradicionais, creo que en ese aspecto ten moitas contradiccións. Bueno, volvendo ao Parlamento galego, en que quedou eh, esa polémica que houve pola proposta da presidencia de eh, repartir pois, as iniciativas que podía presentar cada grupo en, despois de que, bueno, pois, da configuración do grupo mixto para darlle o grupo mixto o protagonismo que, que, que merece tamén. Eh, en que quedou a cousa? Porque houve moitísimo malestar despois de que o que se propuxera fora restarlle eh, tempo, capacidade de manobra, por decirlo así, a AG e o BNG claro, pero ademais creo que o malestar do BNG é lóxico porque é certo, non tiveron a culpa vostedes e tamén o sufren vamos a ver, é certo que, na, que naceu desde o inicio da legislatura a Teose ou un grupo mixto no Parlamento Galego inicialmente constituído por unha única diputada que foi eleita nas listas de Ague, pero abandonou esta formación e se pasou ao grupo mixto, logo ampliado con outra diputada, que tamén foi eleita nas listas de Ague, pero abandonou esta formación Ese pasou o grupo mixto, pero eso foi un problema que non xero o bloque nacionalista galego. E o Partido Popular e o Partido Socialista, porque este acordo inicialmente se tomou na mesa na que están representados os dous grupos, apelou a un novo reparto de iniciativas en pleno eh, para, ter, tendo en conta esa nova realidade, eh, respetar a proporcionalidade que hai no Parlamento, pero quero lembrar que o Bloque Nacionalista Galego ten os mesmos diputados que, que tiña o inicio de legislatura, polo tanto, proporcionalmente representamos o mesmo e non hai ninguna razón que justifique que se nos recorten iniciativas. Como interpretamos este acordo inicialmente adoptado pola mesa? Pois como un intento de atentar contra o pluralismo real que existe no Parlamento Galego, de blindar o Grupo Popular e o Grupo Socialista, atribuíndolles un estatus distinto ao resto dos grupos, de blindar indefinitivamente definitivamente o bipartidismo, precisamente nun contexto no que o bipartidismo está máis cuestionado pola sociedade galega. Creo que a nosa protesta, creo que as propostas alternativas que puixo o BNG sobre a mesa, creo que o sentir da sociedade que non comprende que se poda adoptar unha medida deste tipo, está facendo que o Grupo Popular e o Grupo Socialista manifestaran disposición a reconsiderar ese acordo. E, polo tanto, veremos que pasa. Eh, veremos, eh, que pasa. O xalá se reconsidere porque creo que sería unha boa noticia para a democracia e para que se respete realmente o pluralismo no Parlamento Grego. Tería sido máis xusto que, se, que o prexudicado fora a Águen por ser el, ese grupo que non, perdeu... Non, non temos ningún interés en prexudicar a AGE. O noso interés é que todos os grupos parlamentarios poidan desenvolver o seu traballo no Parlamento Galego con total e absoluta normalidade. Non defendemos que ague se lle resten iniciativas. En ese sentido, propuxem, eh, puxemos sobre a mesa propostas que creo que son moi, moi racionais que o Grupo Popular, que o Grupo Socialista, que o Grupo do BNG, que o Grupo de Ague, teñan as iniciativas que tiñan antes da aplicación deste recorte, e iso se llengadan as iniciativas que agora lle corresponden ao Grupo Mixto. Que se argumenta? Que iso faría moi longos os plenos. Iso ten fácil solución se hai vontade política. Eu estive no Congreso de Diputados. No Congreso de Diputados os plenos duran tres días. Uh -huh. Bueno, pois, eh, fagamos sesións plenarias, eh, de tres mañas sucesivas, martes, mércores e xoves, reservando as tardes para outras tarefas eh, parlamentarias, e se non se quere aceptar esa solución, pois que en cada período de sesións se engada un pleno máis os que actualmente se contemplan. Por exemplo, no actual período de sesións de febreiro a, a xuño, pois se contemplan dez plenos, pois que en vez de contemplarse dez plenos, se contemplen once. Non hai quen di que non se traballa nos parlamentos. Pois demostremos entre todos que temos vontade de traballar. O bloque nacionalista galego non ten ningún problema en que as sesións plenarias, en vez de durar dous días, duren tres, ou que en cada período de sesións, en vez de haber os plenos estipulados, haxa un máis. E desa maneira, todos os grupos parlamentarios terían capacidade de iniciativa e iso é bo para que os problemas da sociedade se debatan e teñan reflexo no Parlamento galego. Sería bo tamén que os deputados tributaran por todo o seu salario. Eso sempre foi o que defendeu o bloque nacionalista galego e así o trasladamos en distintas propostas á mesa do Parlamento Galego. Mm. Bueno, en todo caso, falamos moito do Parlamento por eh, Algaradas, Liortas e eh, problemas, pois pues, por despachos, pois pues, por tempo de de intervención, pois pues, por desplantes ou insultos que se producen, e eh, falamos pouco, é eh, verdade, tamén os medios temos a nosa cota de responsabilidade do que ali se acorda, non? Eh, algo vería que fracer, non, para que se a xente lle chegue o que fan os nosos deputados, non? E que é moi importante. E a, a realidade é que non chega iso, non? Estou total absolutamente de acordo, pero sin pretender, con, <laughs> ni con toda honestidade, xogar... Xa que lle a Luba... Xa, xa xogar o ping-pong, creo que moitas veces os medios de comunicación tamén teñen unha responsabilidade niso, porque eh, buscan máis a noticia ou a foto no que é meramente anedótico que no que é o fondo, porque no Parlamento galego debatense todos os días cuestións, propostas, que teñen a ver cos problemas da sociedade e antes aportei un dato eh, o bloque nacionalista galego está presentando máis propostas de lei máis iniciativas legislativas que o propio goberno da xunta eh, de Galiza creo que temos un estilo de traballo parlamentar donde procuramos combinar unha oposición moi dura, moi contundente as políticas do Partido Popular, a actuación do Goberno Fijo, porque desde o noso punto de vista é merecente dunha crítica moi forte e moi rotunda da presentación sempre de alternativas e de argumentar o porqué das nosas críticas e de explicar porqué esas alternativas son posibles e son viables. E pretendemos, ademais, que ese traballo este en conexión sempre co traballo que facemos na base da sociedade, porque é fundamental que un parlamento non quede confinado aos catro muros do salón de plenos, sino que o traballo no parlamento está en conexión con problemas e con demandas sociais eh, reais. Agora, efectivamente, eu son o primeiro en constatar moitas veces, lendo a prensa, vendo a televisión de Galicia, de que este traballo parlamentar, eu creo que é serio e riguroso, logo non ten plasmación nos medios de comunicación. Pero, bueno, eso non con toda a humildade non é responsabilidade do grupo parlamentar eh, do BNG, será responsabilidade da política informativa de algúns medios. Bueno, que... Non estou incluindo neste caso a Correo Televisión moitas porque grazas. non, porque entre outras cousas, eh, este formato de que axe eh, entrevistas cos portavoces dos grupos parlamentares permite explicar e falar de cousas que moitas veces non teñen reflexo no que a información diaria da maioría dos medios de comunicación Bueno, isto eh, daríanos para máis, pero eu teño que despedir porque non temos máis tempo de entrevista. En todo caso, eh, queda por diante o fin de semana que sei que moitas veces se emprega para traballar, non? Isto porque a xente pensa que os deputados non traballan, non? Pero a vos de tocalle e a moitos outros sí, traballar tamén a fin de semana, esa Esa é a norma, esa é norma, a norma, excepción, eh, no meu caso, no caso de todos os deputados e deputadas do Venega, a excepción é disponer o fin de semana dun día para descansar. Eh, a norma Eh, traballar tamén o fin de semana, porque o fin de semana é cando dispós de tempo pois para visitar localidades que durante a semana o traballo parlamentar rega, reglado pois non che deixa tempo para facer, para entrevistarte con colectivos que eh, de luns a benres non tes tempo para facer, para preparar iniciativas ou preparar o pleno da semana seguinte, entón a norma é eh, que os fies de semana tamén forman parte da nosa xenda de traballo. Eh, é a realidade, por moito que, que creo que, que moitos cidadans ignoren. Despedimos o voceiro do BNG, Francisco Jorquera, e vémonos a semana que ven, seguiremos conversando cos voceiros dos grupos parlamentarios galegos.